sus manos pesen, aunque le duelan los dedos. Teje que teje, los sueños teje que teje, la vida teje que teje. Ben, a min aquí deronme unha cousa que, verdade, Isabeliña, que afeitinha estás para facer isto? É que sabes que É que eu non sei con tres. Eu estou Tres agullas. facendo a alemana, entendes? Eu Sí. decía aquí diante, eu sei que aquí en Galicia facíase Sí, aquí, pero no, a min de isto toda a vida. saime Sí. así, pero non Verdade. atrás, Claro, non tan curtiñas, porque isto xa é como un pouco Mira. para facer... Bueno, pero... Eu facía ata Pero calcetíns, que con está? 5 Está espitas. de moda, non? Últimamente. Está de moda, Recuperar está os labores. volvendo, a vida lenta está volvendo. A vida lenta. A vida lenta, Non meu será corazón. comigo. Contigo non, querida. Pero un Comigo pouquinho... vai moi rápido. Pero Hai é que certo parar. que hai que recuperar estes labores porque a verdade é que relaxan moitísimo. Bueno, esta é unha introdución bonita, todo o equipo aquí puxémonos Moi ben. cos labores, a calceta, o tecer, Aí. o ganchillo. E a nosas protagonistas, Queta Fernández, benvida. Vendida? Toda unha vida tecendo. Tecendo. O noso Albán campeón, francés. Si, Enchanté. moi de même. Merci. Oh, la la, monsieur. Está bon, un puntón. Carlota Fiaño, que é unha grande influencer. Bueno, grande, non Amosando nas redes eses traballos, eses labores. Que bonito, mira, mira, esa colcha. É unha chaqueta. É unha Espectacular. chaqueta. Por favor, amosa iso. Sí. Que cousa máis bonita. Chulísima. É que está feita con ganchillo. Con A ganchillo. ganchillo toda. Ganchillo. Sí, sí. Ai, que bonito, que bonito. É unha rapaciña luz de tan só cantos anos? 10. 10 aniños. E tamén gustache facer esas labores? Gustache tecer, Sí. Sabes que parece o Club da Calceta? O libro ese maravilloso de María Reimóndez que fala precisamente da sororidade, fala de que este momento de tecer é tan bonito porque falas entre a É xente. que hai que dicir que a economía daquela era unha economía da muller, verdade que sí, Sí, Queta? de subsistencia. Da subsistencia, non? Entón, Eu lembro a miña nai naquel mercando... momento mercabas a lana e tecías por necesidade. Mercábanse en kilos. E Claro. kilos e ás veces ibas Sí. aos talleres que pois deixaban eses restos de xerseis e de chaquetas. Eu lembro desfacer e facelos De novo. ovillos, así, chiqui, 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 Claro, chiqui. é que non cando había tiñas para un- mercar, No, verdade, Cando Queta? tiñas un jersey Así. como yo iba desgastado, desfacías para facer un chaleco, Sí, para sí, facer uns sí. calcetís, era economía de, o sea, texer de subsistencia. Bueno, pero a túa Ahora non. experiencia cando xurde? Porque é divertido. Hai que contar por que ela comezou neste mundo de tecer por un paraugas. Sí, mira, eu Claro. criei-me nun pobo da Ribeira Sacra, no Sí. interior, meus pais estaban emigrados, eu quedei con miña abuela e con a tía Concha, que era unha irmá de miña nai. Eu tiña 9 anos, entón miña avoa, Mai Carmen, pois tela tecía. Eu tiña 9 anos e había que tecer, pero non sabía como. Entón un día estábamos cas vacas alá no monte, Sí. e lle dixen, Mai Carmen, eu quero aprender a tecer. E había un paraguas medio escangallao ali, E e con aproveitaste dúas as marillas varillas. un paraguas enseñoume a tecer. O sea, xa débelo todo a ela. Sí, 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 sí. Que bonito. É que non Sí. había nin materiais, Silvia, date de conta Home, os claro. tempos que había. non? Logo, a que non son tan maior, pero si a todo No, non no. había, non... Despois xa na casa xa me ensenou cas agullas e co ganchillo, perdín moitos puntos, ela me enseñaba como volver a collelos cando perdía os puntos co ganchillo, pero bueno, foi toda unha aventura con 9 anos. Tes fillos, tes fillas. Teño unha filla de 36 anos e 2 netos. Entón, ti tecías para a filla, imagino. Non tecía Non. máis pas muñecas da filla. Fíxate. Sí, porque logo cando viñen pa Coruña, miña nai facía, cando miña mãe veu de Suiza, miña nai facía os típicos tapetes e Sí. as cousiñas pos sofás. Sí. Entón, con ela aprendín máis a facer o ganchillo. E logo, cando tuve a miña filla, pois facía jerseis para os monecos e cousas Claro. así. E agora que teño 2 netos, Xan e Xía, fixen as mantiñas para eles e cousas para eles. Que ben. Bueno, a miña nai hai que dicir que tamén cos netos fixo cousas, pero tamén digo que dixo, mira, calcetei tanto, fixen tanto, querida nai, que dixo, xa non fago nada máis. Acabouse. Mércase todo. Pois Foron miña tempos. avoa fixo unha colcha de ganchillo para cada neta, e somos 4. Non, eu teño tamén Claro. cousas Eu teño ben bonitas, tamén que feita fixo de ela, porque ganchillo. dixo, Van a primeira cobrando. posta vai ser miña.
Claro, sabes que pasa, Silvia? Que pouco a pouco todo vai cobrando un valor e unha dimensión. Antes, ao mellor, durante un tempo non lle demos importancia No, a pero estas agora cousas valórase, feitas. verdad? Verdade, moitísimo. Moitísimo, sí. Recuperar, pois mira, ata un home. Sí, sí. Cantas semanas levas tecendo nesto? 3 semanas levo. Levas 3 semanas? 3 semanas E só, por sí. qué? Pois porque foi coincidencia. Fun con a compañeira a unha quedada para tecer e ali fixo os meus primeiros puntos e quedei enganchado. Canto tempo levas aquí en Galicia? Allá. Pois xusto un ano. Un ano. E falando galego así? Sí, claro. Que ben! Isto é Adaptarse ao maravilloso. morrer. Adaptarse ao morrer. Ao morrer. E co que máis se gusta de facer esa calceta? Bueno, ao principio o que máis me gustaba era o simple feito de estar centrado nunha cousa diferente ás que estaba acostumado. E despois, claro, pareceme maxia, que de súpeto dun fío que non parece nada, ti Pois fagas unha bufanda. tecendo... Levas facendo esa bufanda, non? Claro. Vindeiro inverno. Sí, sí, o meu primeiro proxecto, estou moi orgulloso, e, claro, tiña que leválo aquí. É que este tipo de cousas, verdad, facilitan, porque ti onde teces, onde calcetas? En todos os sitios. Sí, pero quer decir, con xente, acompañado, sin acompañar, Depende. depende. A que Depende. te dedicas? Eu son profesor de francés na Escola Oficial de Vigo. Ajá, nas Porque escolas de que son idiomas. dos mundos, verdade? Das letras e pasar a facer así, bueno, a verdade que... Sí, pero mira, aquí atopei unha paixón que seguramente levarame a facer proxectos aínda máis complexos e máis bonitos, porque isto pois, é moi sinxelo. Bueno, pero para o inverno de Galicia... Sí. Tes aínda uns cantos meses para rematala, Sí. Va a ser ben longa. Está claro que